Ábrese o prazo para que os clubs de Ribeira poidan solicitar axudas do Concello para a promoción de actividades deportivas. Consígnase unha partida orzamentaria de 120.000 euros. O Boletín Oficial da provincia vén de anunciar a apertura da convocatoria de axudas dirixidas a clubs do Concello de Ribeira para a promoción das súas actividades durante o 2019. A Administración local dispón dunha partida de 120.000 euros para este apartado. Os destinatarios deben reunir varios requisitos, como ter o domicilio social ou sede no Concello de Ribeira, estar inscrito no Rexistro Municipal de Clubs cun mínimo dun ano de participación en actividade deportiva federada, contar cun número mínimo de 20 socios, non estar incurso en ningún caso de incapacidade ou incompatibilidade para a percepción de axudas ou subvencións públicas, estar ao corrente das obrigas coa Axencia Tributaria, Seguridade Social e o Concello, non ter pendente de xustificación ningunha axuda anterior do Concello, salvo que se concedese unha prórroga. Polo demais, as bases que regulan a concesión de axudas son as que se recollen na correspondente ordenanza de subvencións dirixidas a entidades sen ánimo de lucro, publicada no Boletín Oficial da provincia o 29 de maio de 2018. O prazo de presentación de solicitudes é dun mes, iniciado a partir do día seguinte á publicación da convocatoria no BOP. O prazo de xustificación das axudas será do 1 ao 31 de xaneiro do 2020.